Nas beirarrúas atopamos baldosas rotas e soltas, o que supón un grave perigo para as persoas que transitan por elas. O pavimento das rúas presenta numerosos baches e socavóns e apenas se conta coa accesibilidade necesaria. Estas son algunhas das carencias que presenta en xeral a urbanización O Lagar, e que agora o BNG volve a denunciar para que o Executivo tome cartas no asunto e trate de arranxalas. Por exemplo, nesta rúa Albariño vemos como o asfalto xa presenta unhas fochancas importantes. O mesmo sucede coa travesía Fernández Varela, que bordea polo lado norte. Ademais disto, pois moitas das beirarrúas están profundamente deterioradas, tamén o vemos aquí, pero é significativo na rúa Atalaya, por exemplo, onde están todas as baldosas despegadas. As persoas maiores teñen medo de circular pola beirarrúa por medo a tropezar e caer, e moitas veces van pola estrada, co perigo que iso supón, aparte de que hai algunhas roturas, incluso de tuberías que van por debaixo da acera, debido ao deterioro que estas sufren. Os nacionalistas pídenlle ademais ao equipo de goberno que implante nesta urbanización, dada a súa morfoloxía e carácter residencial, unha zona 30. É unha zona que nos propuxéramos xa hai tempo como unha zona adecuada para comezar neste concello a reducción da velocidade dos vehículos e poñer zonas 30, porque é unha urbanización que é residencial, non? E polo tanto sería unha zona caída.